Todas estas postais de Nadal están feitas en Chantada e por artistas desta terra. Son un orixinal recurso para felicitar estas datas cun engadido de creatividade local e cunha mensaxe de reivindicación da proximidade da arte que temos máis preto. Dende a pintura, a fotografía e a ilustración, 6 artistas achegan unha imaxe de factura propia a estas pequenas obras que podemos atopar no Espazo C, na Rúa Comercio de Chantada, e que foron presentadas o venres. Hai artistas locais aquí na vila que teñen cousas moi chulas, digo, pues, unha forma tamén de darlle valor ao que temos aquí no pobo. Entón, bueno, falamos así con compañeiros, con xente que conocemos, que tiñamos de man, e decidimos facer as postais. Así que son postais con selo chantadino, creatividade chantadina 100%. 100%. A ver, a idea era eso, de dar valor ao que temos na vila. Unha vez se nos acaben aquí os recursos, que de momento vai dar pa longo, porque, bueno, fixemos 6, pero, bueno, podíamos ter feito bastantes máis. O que pasa que para ir empezando, e eso, de momento queremos tirar sempre polo local. Lo Martí, John González, Chus Rodríguez, Segundo Navaza, Laura Cortés e Cristina Ouro son os autores destas postais que recollen distintas olladas dos creadores para simbolizar as iconas destas datas. Vemos cousas moi distintas, non? Sí. Aí está o bonito, non? Que sendo xente do pobo e xente creativa que quedaron cada unha do seu xeito. A verdad que nin falamos, o único que puxemos así por limitar un pouco foi, pues, decir a medida de 21 por 15 e tal, e despois cada un que fixera o que quixera. E a verdad que saliron cousas ben distintas e ben chulas. Espazo C ven de arrancar como un espazo privado e aberto de actividades múltiples relacionadas coas artes e a creatividade, que ademais ten por diante un Nadal ateigado de plans, sobre todo pros raparigos. Que sea un espazo que cumpla 3 funcións. Unha primeira, un taller creativo, neste caso de Cris, que é un poquinho a ilustradora, que se iba de espazo tamén de traballo, que sea un espazo, digamos, de formación e achegamento ás artes fundamentalmente plásticas, a través de cursos de pintura, tanto para nenos e nenas como para maiores, un poquinho seguindo uns principios de exploración, de experimentación, de descubrimento, tanto de técnicas creativas como de experimentación, bueno, cas formas e a creación, non? E unha terceira que sea un espazo de encontro un poquinho das artes, non? As artes, en principio, plásticas. Un lugar para expresarse dende o punto de vista dos artistas máis profesionais e tamén daqueles veciños e veciñas que amosan distintas expresións artísticas dun xeito máis persoal ou complementario. Para as vacacións de Nadal, para a semana do 25, temos polas mañás pensado organizar unha actividade para os cativos, 2 días, e sella de construción con trozos de cartón, construir unha casa con cartóns. E despois tamén para a semana xa de xaneiro, do 2 e o 3, actividades para os nenos máis pequeniños para que podan vir cos pais. E despois aparte, para a semana que ven, o 23 e o 30, temos tamén o Festival de Contos, que fai a primeira sesión o 23 en Ubuntu, e o día 30 aquí, no Espazo C. Estas accións veránse tamén acompañadas do Contar Miúdo, outra iniciativa repartida en distintos lugares e que tamén fai gala da actividade colaborativa no local. Contar Miúdo é un proxecto que xorde un poquinho ante a necesidade de espectáculos dirixidos especificamente á primeira infancia, e a partir de aí, bueno, pues entendemos que se podía utilizando este novo espazo deste taller Espazo C como con Ili en Ubuntu, que xa teñen feito actividades vinculadas ca animación lectora e con sesións de contos, pois crear como un festival que sea permanente no tempo. Demos o nome de Contar Miúdo. Ora no Nadal pois temos 2 sesións, nace como moi humilde porque, bueno, os recursos son os que teñen os dous negocios, tanto Espazo C como Ubuntu. E entón, bueno, hai unha sesión o sábado que ven, o 23, ás 5 da tarde en Ubuntu, contos e cantigas da Valpadora con 2 artistas locais, André e Antía. E o sábado seguinte pois teremos unha sesión aquí con 2 contadoras de Ourense, Andrea
Andrea e Alba, e, bueno, un poquinho, pois, dinamizar, aproveitando tamén que no Nadal, pois, hai presencia máis de familias e a xente só sair máis á rúa, pois, ter un momento, non, de animación lectora.